eliminar muros na música é o que o director Ramón Torrelledó quixo transmitir ao compoñer a homenaxe popular do 200 aniversario da estrea da novena Sinfonía de Beethoven. A cerimonia, celebrada no Auditorio Nacional de Música de Madrid, ofreceu un toque popular ao tributo, ao xuntar Orquesta Sinfónica e Gaita. Para elo, contou coa presenza da Real Banda de Gaitas da Deputación de Ourense. A estrea do evento foi todo un éxito, o que vai impulsar que se fagan máis concertos desta proposta musical en máis lugares. En Madrid, a experiencia da Real Banda foi extraordinaria. A preparación deste espectáculo levou 2 anos e a particularidade principal foi que o coro era amateur. De fondo, un obxectivo, eliminar o estigma de que a música clásica é elitista, ver que é posible adaptar a novena sinfonía coa muñeira e outra forma de eliminar barreiras.